Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto y analizamos la actualidad ferrolana y lo hacemos con el concejal de Ferrol en Común, Suso Basterrechea. Suso, moi buenas noches e gracias por venir. Pois moi buenas noites e moitas grazas a vos polo convite, é un placer sempre estar aquí con vos. Hablamos de actualidad y entre ellas se encuentran las distintas asambleas sectoriales que habéis decidido llevar a cabo desde la agrupación. ¿Cuál ha sido la gota que ha colmado el vaso para decidir tener que hacerlas? Bueno, hai que meter en contexto isto, é verdade que xa fai un ano ou algo así había feito unas o goberno moi tarde para nos lembrad que ao segundo mes de estar no goberno fixemos multitudinarias asambleas culturais e agora se empieza ou se pretende elaborar un plan estratégico de cultura en donde se pretende que se implique además se fala de 6 anos, ou seja, que sería un plan estratégico que abarcaría distintos gobernos de distinto posible signo político. Ben, en principio isto é unha ferramenta que pode ser útil, pero o certo é que todo este plan, toda esta estrategia do goberno para nós é simplemente publicidade. Voy a explicar por qué. Se hai algo que está demostrando este goberno é a ausencia total de diálogo coas asociacións culturais, de diálogo con agentes culturais, con entidades, con persoas que non tienen que por qué ser culturales. No, pero en este caso, efectivamente, se falamos da totalidade, seguro que atopamos os exemplos, non? Pero neste caso, é por suposto por las forzas políticas. Nós, por exemplo, levamos, é verdade que agora agardemos que se recupere pronto un pequeno accidente concelleiro, pero temos unha media de unha de unha comisión de cultura unha vez ao mes e medio. Cando debería de ser? Semanal. Entón, evidentemente, temos unha falta de información. Como exemplo, eu me enterei, e de feito foi eu que preguntei nunha comisión, fai meses xa, pode ser posible plan estratégico, porque antes de que ninguén da oposición supera da existencia desa intención, pois me atopé no mudo persoal de unha persoa implicada o anuncio de dito plantexamento. En este contexto, lógicamente estamos falando de algo participativo, de algo donde ten que participar todos os agentes culturais e aquelas persoas que se sientan implicadas e, por suposto, as forzas políticas que, además, ao final imos ter que votar a favor ou en contra no pleno. Nós, por todo isto, ante a ausencia total de diálogo, a ausencia total de calquer tipo de achegamento a esa masa, a ese texido cultural, pois nós, lógicamente, optamos por unha postura con moita precaución ante unha cuestión que podía non estar mal en sí misma, pero que evidentemente non conta, e eu digo así porque xa temos tido a primeira asamblea co sector con o apoio ou a confianza de boa parte do sector cultural, e falamos de entidades moi importantes na vida da nosa cidade. Tanto é así que moitos xa nos pidieron en dita asamblea, había posicións, lógicamente, contrapostas, pero xa nos pidieron unha posición absolutamente negativa, contraria a dita o plan estratégico. Nós vamos a ir somos moito máis comedidos, creemos que hai que escoltar ao sector, e en ese terreo fixemos unha primeira chamada que a verdade foi moi concurrida, moi multitudinaria, tanto máis que as que fai o goberno da cidade. Eso é exemplo da idea da situación. E en dita asamblea o que plantexamos era a necesidade de ter unha posición conxunta. Nós queríamos ter unha posición conxunta ou unha posición por lo menos consensuada coa maior parte das xentes da cidade para poder votar, plantear unha posición como organización, xa que ao final dese proceso van a ter unha xuntanza con nós, donde nós vamos a presentar unha serie de ideas e donde al final imos ter que votar no pleno. Estamos falando de finais de ano, por lo tanto a 3-4 meses dunhas eleccións municipais, casi nada. Mal plantexamento ese, empezar a elaborar un plan estratégico ao final dun mandato caracterizado, volvo a insistir, por la ausencia total de diálogo. Tiñamos de todos os sectores culturais, de bandas de Semana Santa, de rondallas, del mundo das comparsas, tiñamos das grandes entidades culturais, das
grandes entidades culturales da cidade, barrios de veciños, axentes, artistas, músicos, artistas plásticos, literatura. Todos sabemos os conflitos que levan nos últimos tempos sucediéndose no ámbito da cultura, locais de ensayo, a banda municipal, tiñamos traballadores do teatro, a biblioteca, a xoia da corona cultural da cidade, que nunca se le presta atención agás cando, como agora, ten xornadas de folga. Por lo tanto, creemos que o problema que hai é de legitimidade do goberno. É dicir, hai un problema moi severo para establecer un plan conxunto estratégico que marque unhas líneas directoras da vida municipal, algo que en principio non está mal, vuelvo a insistir, pero es que este gobierno no tiene crédito para hacer eso. En ese encuentro, principalmente en ese plan que recoges, que hay muchas medidas en las que no están de acuerdo, ¿qué es lo que debería de tener según el encuentro con lo que has tenido con los diferentes referentes culturales? A primeira cuestión que eu plantexé, e o sector se manifestou a favor, completamente de acordo, é que a día de hoxe o Concello non ten unha estrutura para levar adiante un plan estratégico. Es decir, un plan estratégico é algo donde un órgano armado, montado, administrativo, ten unhas liñas de traballo. A día de hoxe, como cando estaba eu, prácticamente o que hai un concelleiro. A diferencia, por exemplo, de outros concellos veciños, como pode ser Nadón, donde hai un empadroado de cultura. Nos creemos que é necesario recuperar un órgano como un empadroado de cultura que se eliminó en gobiernos anteriores, en concreto do Partido Popular, tanto en cultura como en deportes, por poner un exemplo, e necesitamos que ese órgano sexa dun tipo de outro, porque é verdade que ahora é complexo administrativamente, unha vez eliminado, pero necesitamos un órgano participado permanentemente, non para facer anuncios na prensa, nos medios de comunicación, sino un órgano participado permanentemente, donde ese posible plan estratégico, esas liñas de actuación, esa actividade nos barrios, nos espazos culturais, ese apoio aos artistas locais, esas inquedanzas tamén, porque ás veces nos olvidamos do que é fundamental, dos espectadores, dos posibles consumidores, enténdaseme esta palabra, da cultura da nosa cidade, podan ter voto e, dende logo, plantexar unha vixiancia dunha liña de actuación desde o Concello. E creemos que o primeiro aspecto fundamental é que estructura va a ter a cultura na cidade, como dotar dunha estructura participada permanentemente para poder ter sentido, para que ese plan estratégico non pase por un concelleiro que al final, ben ou mal, coa mellor intención ou con regular intención, en xeral todo o mundo debe ter boa intención, pero va a ser unha cuestión persoal. Personal, y además que normalmente un concejal lleva incluso más áreas y a lo mejor no podría dedicar el tiempo que requiere la cultura. ¿Cómo estás encajándola? Es un gran defecto que tiñamos nós, e é un gran defecto que repite este goberno. É moi difícil gobernar esta cidade con gobernos de 6, 7, 8 concelleiros no goberno. É necesario normalizar grupos de goberno ou coalicións de goberno donde haya máis concelleiros e, por lo tanto, pois alguén, creo que a cultura da cidade podemos xuntarlo con educación, ao mellor, pero esas macroáreas que se están xestionando, eu tiña aínda unha día máis que o actual concelleiro, porque tiña cultura, educación, turismo, deportes. Hace bastante máis actividades culturales. Bueno, pero sí, eu creo que fui moi ambicioso e xa falamos na última vez que estiven aquí, creo que hemos perdido, desde logo Ferrol era un referente a nivel galego, pero eso está mal. Eso está mal no sentido de que dependa de que eu sexa máis ou menos ambicioso, que eu sexa máis ou menos activo, que eu coñeza máis ou menos ao mundo da cultura. Creo que hai que tratar, sobre todo porque acontece unha cuestión en Ferrol, vemos que noutras cidades hai unha maior continuidade, unha maior estabilidade. Aquí a cultura e outros lugares, outros ámbitos da administración, pois parece que aparecen ou desaparecen, ocupan unha importancia ou desocupan esa importancia, pois según o goberno de turno. É unha cidade que, además, lembremos que Ferrol é unha cidade especialmente cambiante no político. Creo que non debe haber ninguna outra cidade no Estado español que teña estos vaivenes, estos cambios de gobernos, non?
Non pode ser porque a cultura non é algo que se eduque no buen sentido da palabra, non se creen públicos, que teñamos ciclos, que teñamos inercias en 4 anos. É algo que ten que ter un longo recorrido e, por lo tanto, precisamos un longo recorrido. E para iso, nós, antes que o plan estratégico, cal é o instrumento real, eficaz, participado, que va a facerse cargo de que ese plan estratégico teña un futuro real, porque si no va a ser un anuncio nos medios de comunicación y nada más. Seguimos hablando de actualidad. En esta ocasión me gustaría preguntarle por ese encuentro que tuvo el alcalde de la ciudad junto al concejal Julián Reina, que se reunió con representantes vecinales del barrio de la Magdalena y de Ferrol-Bello, y en el que les presentaba un convenio en el que él impulsaba el uso de aparcamiento del mercado de la Magdalena ante la supresión del parking plazas en la vía pública gratuitas. Es decir, proponía que los vecinos, la asociación de vecinos ayudara, que fuera el intermediario entre los vecinos para que esta fuera la mejor opción, es decir, que se quitan plazas de aparcamiento gratuitas en la vía pública y que paguen en el mercado de la Magdalena, eso sí, con un 44% de descuento en un convenio que duraría un año. ¿Qué opina de esta propuesta? Pues casi estamos no mismo plan. O primeiro, eu non tiña nin idea desa xuntanza. Eso primero quería preguntarle. Como organización política, a ver, nós temos unos dereitos e unas obrigas. Somos oposición, sabemos que o que ten a obriga de gobernar é o goberno, pero nós temos a obriga refrendada, votada por miles de cidadáns desta cidade, de poder posicionarnos, marcar unha actitude e demás. A nós non tiñamos ni idea. Pero sois socios de gobierno, ya non é oposición, sino socios de gobierno. Socios de gobierno é moito decir, o investimos, e é verdade que despois, puntualmente, cando le votamos que non, se enfada e sale nos medios de comunicación poniéndonos a parir e acusándonos de deslealdade, pero o certo é que eu, en concreto, supen de esta xuntada por unha chamada túa para ter esta entrevista, e despois falé, porque nós sí que nos preocupamos de eso, falé con unha representante nunha asociación veciñal do centro. É dicir, que por certo, a primeira queixa que hai que mostrar é que levaban 2 anos solicitando unha xuntanza que precisamente co alcalde e co concelleiro de urbanismo, xuntanza que nunca se produzo e que ven a darse cando se pide un favor, que nada máis e nada menos es que se faga de intermediario coa ciudadanía para, sin dúbida, o que é un plan cando menos cuestionable y desde luego polémico, ¿no? Pero es que, de hecho, es que esto va más allá. Esa asociación de vecinos llevaba 2 años pidiendo la reunión para decir que estaban en contra de la peatonalización, y ahora se reúnen con ellos para que les ayude a esa peatonalización, que eso va más allá. Evidentemente, además eu teño además non teño por que esconderlo, sabedes que eu son partidario, mi organización es partidaria da peatonalización, lo cual es moi legítimo, e teño que lembrar que nós hemos tido asambleas moi duras, no Ateneo, me lembro, con os comerciantes do centro, etcétera, etcétera, donde o anterior alcalde Jorge, coa concellera de urbanismo, María Lemos, daban a cara eles dous con, bueno, cientos non é a palabra, pero desde logo unha multitude grande de representantes de entidades. Para min é importante dar a cara. A política exixe valor. E o valor consiste en xuntarse cos implicados e dar as explicacións precisas, facer unha aposta por determinadas cuestións, escoitar, recibir as queixas e incluso de eso metido a la crítica durísima que tiñamos en este terreo. E a verdade, o que o fixemos? Dende logo, nosotros teníamos o corraxe de asumir as decisiones que plantexábamos. Primeira cuestión, moi mal. A min este goberno me dá a sensación que está escondido, agochado tras as portas do Pazo Municipal e que somente utiliza as asociacións por unha especie de barricada para tratar de evitar os enfrentamentos que ten con ela. Despois, esta propuesta debería de haber ido a pleno primeramente, porque si no lo aprueban los grupos no se puede llevar a cabo, ¿no es así? Es decir, los aspectos que ten que ir a pleno o non ten que ir a pleno son tan limitados administrativamente e evidentemente supoño que en su haberá que llevarlo a pleno. Teño dúbidas incluso
das facilidades administrativas de pagar de esa parte do porcentaxe. Pero eso es parte del ayuntamiento, podría hacerlo, ¿no? Sí, Pues pertenece. Pero aínda así temos dúbidas A una... das cuestións administrativas, es decir, para levarlo a pleno hai que montar un expediente, hai que darle legalidade e todo eso, e non va a ser unha cosa así sela. Y si fuera lo más sencilla posible, ¿cuánto tardaría en poderse llevar? Bueno, e además eu teño que señalar outra cuestión. Nós tiñamos un aparcamiento disuasorio en Canido que finalmente se fixo porque este goberno estaba en contra de 100 y pico plazas, sino 200 y pico plazas. E teño que lembrar que tivemos que levar a pleno unha moción para conseguir facer un aparcamiento disuasorio que está ao lado dos xulgados de 200 y pico plazas, gratuito, e que tiñamos a oposición do actual goberno e que hubo que levar ao pleno para poder conseguir sacar adiante e que ahora, hoxe en día, sexa unha realidade. O cal é sorprendente en ese terreno. É evidente que se queremos penalizar o centro, sea de maneira permanente, sea para realizar obras como la famosa da Rúa da Iglesia que va a darse agora, pues hai que ter unhas condicións previas. Además, o aparcadoiro non reúne os requisitos necesarios. É un aparcadoiro sin ascensor, é un aparcadoiro con moitas dificultades de accesibilidade. Nós tiñamos algo pensado, preparado con o aparcadoiro da Plaza de España, que é novo e que ten unha plaza vacía, e despois estamos falando, se non lembro mal, porque non sei polo goberno, volvo a insistir, o sei por asociación veciñal e demás, de 39 euros ao mes. Ya decían que iban a bajar a 36 porque se habían quejado, pero bueno, esto... Bueno, pues viva el ahorro. Nos da para tomar 2 cafés cando vayamos. É dicir, nos parece que é un prezo que é elevado. É elevado porque eu son veciño do centro e sei que por 15, 20 euros máis se atopan aparcadoiros no centro privados. É dicir, por lo tanto, creemos que aínda así tiña que ser unha cifra inferior, porque además hai xente que simplemente non o pode pagar. Es que además en los tiempos en los que estamos, Digo, un ingreso mayor... Pues digo, estamos falando de una especie de impuesto, entre comillas, o de un nuevo gasto municipal prácticamente obligatorio e que hai xente que non pode asumir. E despois, falábamos de eso, un ano. E que pasa despois do ano? Temos que pagar o parking, prezo estándar, un parking que non ten as condicións, que non ten ascensor, que non ten accesibilidade, etc. Más os dificultades, é dicir, eu vivo no centro, eu non teño coche. La prueba de que no hay que ir en coche, ¿lo ves? Es que no, aquí no se puede ir. Bueno, non son exemplo para esta sociedade. Nunca me gustou, non teño nada en coche. Bueno, me subo ao coche de mi muller, que dirá todo el mundo que é morro, non. Subo pocas veces a facer a compra, vamos os dous, eu carreto, eu moi deporteador en xeral, pero é verdade que ela si ten, e ten un aparcadoiro privado despois de estar 20 e pico anos na rúa, pero nos últimos tempos consiguió un aparcamento e ten un aparcamento. O certo é que nos parece moi costoso, que está lonxe de algunos dos lados do barrio que se suponen dar accesibilidade. Mi muller traballa no sector naval a 6:30 da mañá, que ten que levantarse, pues evidentemente ni siquiera es una zona que de una gran confianza en canto a acceder y demás. Y despois, vuelvo a insistir, que parece un pouco de Bombero Toledo, é dicir, hai un proxecto estrela, 5 millóns de euros para unha rúa, se van a sacar das plazas xa. Hombre, eso había que tenerlo un poquito programado, creo. Otro sector que está bien preocupado son los placeros del mercado de la Magdalena. Ya comentaban que estaban reduciendo su clientela porque estaban poniendo demasiadas multas y mucha gente decidía ya no ir a esa zona porque le salía caro el pescado, en este caso, bueno, el producto que fuera a coger. Entrevistándoles desde esta casa decían que ahora, con estas obras de la calle Iglesia, se sopesaba la posibilidad de tener que cerrar. Bueno, evidentemente as obras son como ter obras en casa, é dicir, uno quiere mellorar a casa e evidentemente sabe que hai un período que va a ter incomodidades. Eu as tiven cando cambia a cocina e todos hemos tido seguro a experiencia en casa e sabemos que é unha experiencia desagradable, as obras son moi desagradables e que además durante moito tempo son un incordio. Tampouco temos moi claras como son as obras, é verdade, é dicir, que hai un problema de comunicación en ese aspecto,
pero en principio non estamos en desacordo, porque pode ser, entendo que pode facer máis atractiva a rúa da Iglesia, non nos parece algo en sí negativo. En este caso, cuando me refiero a los placeros, es el miedo que tienen a que se reduce, se suprime el número de plazas, por lo tanto, el hecho de que no vayan. A ver, evidentemente, isto me lembra, xa fai moitos anos, no anterior goberno do Partido Popular, me lembro que coincidió unas obras na rúa, o levantamiento da rúa da Iglesia con a apertura de Parque Ferrol, que parecía que iba a comerse o mundo. Me lembro de imaxes de miembros do goberno inaugurando o Burger King, non é broma, é verdade, con champán, ao mesmo tempo que eu estaba na rúa cos placeiros do Mercado da Madalena, porque xusto na tempada de Nadal, todo o mundo sabe que para unha plaza o Nadal é seguramente agosto, el momento forte do ano, pois levantaban as rúas. É normal que a xente da plaza teña medo a esas obras, a esa situación e demás. Eu, en xeral, son un tipo positivo e creo que en xeral, a pesar do que se diga, as cosas suelen mudar a mellor. Nos gustaría coñecer pormenorizadamente un plan que é costosísimo. Nos votamos a favor no sentido de que votamos a favor do presuposto do goberno e incluso do préstamo, que hai que lembrar que o Concello se endeuda, entre outras cousas, para esta obra, que é a máis costosa das que ten lugar, e nós xa plantexamos ao goberno nosas dúbidas con unha obra moi costosa, 5 millóns de euros, tal como está a cidade, pois nos parecía que podía ser unha inversión, ao mellor, tiñamos dúbidas sobre esta inversión. É verdade que les aceptaron outras cuestións que nos parecían importantes e interesantes, e é verdade que, por lo tanto, o apoiamos. É verdade que os mercados ten que ir mellorando, os mercados da cidade. Eu quero lembrar que nós, por fin, uno dos mercados municipais, o mercado de Caranza, mudamos completamente a faciana despois de anos e anos e anos de proxectos de macro mercados, de empresas multinacionais que iban a abrir grandes superficies e que a cambio se iban a ocupar de dito mercado. E hai que decir que nos estivimos varias veces durante este mandato, tamén no noso mandato, por suposto, pero no noso mandato que xa estaba inaugurado a Plaza de Caranza, e os placeiros se mostraron especialmente encantados. Mercado que, por certo, non se abordou a segunda fase da súa reforma, que para nós sea necesario. Son positivo, creo que pode quedar ben na rúa, pero creo que tal e cual, pero creo tamén, é verdade, que o primeiro, vuelvo a insistir, es que ninguén tiene moita información, non? É dicir, é un poquito creer que todo vai ir ben por ciencia infusa. Se os placeiros ni siquiera ten claro cal é a intervención, que é lo que va a pasar, a reacción veciñal nos la chame, que nos la chama é para decir que, por favor, que me tranquilicen a ciudadanía. As forzas políticas, como somos nós, non temos ni idea e nos enteramos por la televisión ou por asociacións veciñais de que ten tido esa xuntanza. Mal. Isto é un goberno apoiado por nós, apoiado por o BNG, e que é o Partido Socialista, que supuestamente é un goberno de esquerdas, e por lo tanto ten que facer bandeira de interactuación cos distintos sectores da cidade, cultura, agora falamos de unha cuestión de urbanismo, asociacións veciñais, hablamos placeros ahora, bibliotecas, jardineros. ¿Se va a solucionar esto? Llevan ya mucho tiempo. Pues mira, me gustaría decir que sí. ¿Ves opciones que el gobierno quiera intermediar y llegar a una solución? Porque ya ha pasado bastante tiempo. Bueno, de momento impusimos. Se ha impuesto una serie de mesas donde tenía lugar xuntanzas con xardineiros, en este caso con las bibliotecas, en xeral, con los sectores implicados, con forzas políticas, os traballadores e o goberno. Se ha impuesto por la oposición, por nós en concreto, levamos esa moción. Pero ya sabemos lo que sucede con las mociones. Sí, pero temos nosa xugada prevista e vamos a facer cumprir. Está moi traballado. Se van a celebrar. Sí. Outra cosa do que non podo garantir... participe el gobierno, ¿no? Va a ter que participar, o que non teño tan claro que sean positivas. Es decir, volvo a insistir, é a mesma cuestión. Se a demanda que había da biblioteca, eu que fun o xestor da biblioteca e xa había problemas, pero los solucionamos. Eu estive noites sin dormir para tratar de solucionar a biblioteca.
é que precisamente o que se queixa la biblioteca é que non son recibidos polo goberno, que non se escoita sus demandas, que non son outras que dar un bo servizo. Eu quero lembrar que cando era concelleiro a biblioteca está aberta en horario continuo, ao mediodía, donde había bastantes usuarios, teño que decirlo, usuarias, estaba aberto, que había moitísimas máis actividades complementarias, especialmente sectores fundamentais da cidade para a cultura, como son os infantís, xuventude, etcétera, etcétera, e que está en mínimos, e que además, algo fundamental, a biblioteca ten unhas traballadoras fundamentalmente, especialmente entusiastas, amantes do seu traballo, e que están esgotando esas ganas, ese traballo de mellorar día a día. Os xardineiros, é verdade, pero eu me lembro cando o actual alcalde decía que todos os contratos que estaban sin facer por culpa da nefasta xestión nosa e demás, que los iba a solucionar el dun plumazo, pero o certo, e é a realidade, o certo é que lonxe de solucionar esos contratos cada día son máis numerosos e de feito se recoñecen cada vez máis extrajudicialmente máis facturas, máis servizos están sin contrato. Os traballadores de xardíns están poñendo enriba da mesa unhas cuestións moi claras, é dicir, como levan tanto tempo sin un novo contrato, ten unhas condicións laborais, unha maquinaria, unhas instalacións moi desfasadas. O único que se está a pretender desde a súa posición, o cal é lóxico, que é lícito e que é unha demanda que calquer traballadora tería, sería que se recoñezan esas melloras que ha habido nos últimos anos, que se recoñezan esos dereitos laborais e incluso que esa maquinaria coa que traballa, que pode facer todo o que traballa, bueno, eu son moi de traballar manualmente, que son artista plástico, pero tamén coa escultura e demás. Hai máquinas que fan un traballo terrible e que outras son moito máis cómodas, etcétera, etcétera. De alguna maneira é renovar. Se nos plantexa, vindo tamén outros colectivos, que va a ser un ano convulso. Vamos a seguir hablando de otros conceptos que también han sido actualidad, así como que le habéis afeado al gobierno local la forma de presentar las bases de las subvenciones de promoción económica. Decíais que estabais a favor, pero en el pleno votasteis en contra porque no se tenía en cuenta tampoco a los comerciantes en este caso. A mí me gustaría decir, e está dito, ás veces teño fama de ser como de estar protestando ao goberno. Agora mismo teño o goberno un marrón que ten que ver con cultura moi gordo, con un barrio, me pidió o barrio moi desesperado que fixera de interlocutor, e nos, antes de protestar públicamente, en privado. Podemos hablar del barrio y preguntarte directamente, porque estamos hablando de San Juan, de esas fiestas. Las fiestas y una subvención que a día de hoy... ¿Qué es lo que sucede? A día de hoy no se sabe qué va a pasar. Agardo que se solucione e o compromiso que ten o goberno directamente conmigo, e eu, como interlocutor, a teño co señor Medín, co presidente da asociación veciñal, que precisamente non estaba foda, me pidió que fixera ese traballo, porque senón va a chegar, sabemos que as fiestas viene vinculado ás fiestas de San Xoán, que están aí. Es que están aí, es que es en junio, es que es dentro de medio mes. Hai unha serie de actividades comprometidas basadas en un histórico da subvención do Concello que desapareció, e na apartado de subvención, que por tanto uno dos motivos por los que nos non votamos a favor das subvencións, e que lóxicamente ten moi preocupado porque hai unha inversión prevista, hai unos gastos comprometidos e fixen ese traballo de interlocución. Podo falar dese barrio, pero tamén de outros barrios. Ultramar está moi descontento, de feito el tiro da sardina non se fixo pola asociación veciñal. ¿Cuántos años lleva haciéndolo la asociación? Moitos, pero leva 3 anos e leva 3 anos agardando por unha xuntanza co alcalde. Y he de decir que este año se ha notado que no lo ha hecho la asociación de vecinos. Y lo que supone una asociación de vecinos que sabe cómo efectivamente se ha notado porque ha sido moito menor. Bueno, eu teño que decir que cando cheguei á Concellería de Cultura, en Ferrol había unha comparsa da cidade, cando marché deixé 5 ou 6 en 2 anos, porque eu só me ocupé destes 2 anos, e tiñamos unha participación de 15 comparsas no concurso. No concurso deste ano hubo 6. É verdade que por lo medio ha habido tiempos terribles, ¿no?, con una pandemia, pero certo é que conseguimos que
o Antroido, que es una festa muy ferrolada y con antiguamente tenía una capacidad de movilización enorme en esta cidade, conseguimos darle vitalidade y vemos que la marcha para atrás. Y en ese terreo, pues igualmente, lo que acaba de contar con San Xoán y lo que comentabas con la asociación con los comerciantes, es decir, cómo se pueden dar unas subvencións comerciales sin ter en conta as entidades, asociacións que representan precisamente a aquelas persoas, aquelas comercios, aquellos negocios, aquellos medios de vida que representan, que son representados por ditas asociacións. Quedemos firmemente na interactuación con o texido. Vuelvo a insistir que ás veces ha sido moi duro. Nós temos tido xuntanzas moi duras, pero para eso se goberna. También, para finalizar esta entrevista, te quería preguntar, porque no hablamos de cultura en sí, sino de deportes, que lo podemos vincular a ello. Pedíais un mayor implicamiento por parte del gobierno local en los play-off. Los play-off de Racing, sí, bueno, esto sale unha demanda que teño moito que ver. As redes sociais ás veces fan unha labor de oposición e de goberno, o sea, es unha realidad virtual paralela, non? Ben, esto surgió porque en su momento, con el famoso convenio do Racing, el famoso convenio por la malata do Racing, pois a mí se me demandaba, a outros políticos locais tamén, como estaba a situación. Entón, eu por aí empecé a indagar, pregunté e me dediqué a facer unha especie de fale consulso, de línea aberta do aficionado do Racing e explicaba en que punto estaba en cada momento dita situación. De feito, levamos unha moción ao pleno precisamente para aprobar iso. Ao final, o Racing, os directivos, a dirección do Racing se ponía en contacto comigo para facer ese traballo, porque había un gran oscurantismo, os aficionados non tiñan ni idea de como estaba a situación. O propio clube me mostrou su perplexidade porque determinados aspectos que parecían solucionados volvían para atrás, etcétera, etcétera. Entón, en esa especie de confianza mutua, pues é verdade que ahora tocou el tema de los play-off. Bueno, este es un tema controvertido y entiendo que haya xente que crea que es una entidade privada, etcétera, etcétera, pero bueno, evidentemente o Racing de Ferrol é algo importante da cidade, como hai outras actividades que eu participo máis ou menos, pero que son importantes da cidade, na Semana Santa, festas de todo tipo, as rondallas, o Antroido que comentaba antes. Y evidentemente la posibilidad de que a cidade conte con un equipo de segunda división é importante. Va a ser unos días con un gran movimiento de público, de persoas, de aficionados. Agardemos que o campo este cheo e incluso desplazamentos a outras localidades, e polo tanto nos queríamos que saber cal iba a ser porque o problema é que ya non é que fora moita ou pouca ou ninguna, é que ninguén tiña nin idea cal iba a ser a implicación do goberno local cos play-off del Racing. Parece ser que hai algo, pero parece ser que hai algo porque surde algo que me soa, que me din que hai algo que va para hacer, si non sei, pero non teño ni idea. E é que eu son o concelleiro que se ocupa de dita área, de unha organización política que gobernou esta cidade, que ten o respaldo de miles de cidadáns, e non teño nin idea. E cando a mí me dá moita vergoña, me pasa con el tema do aparcadoiro, ou me pasa que me pregunto un aficionado do Racing, que va a facer, que sabe desde o concello? Digo, ni idea. Y le preguntáis al propio ayuntamiento, al alcalde, ¿y qué os comentan? ¿Qué os dicen? A mí, por poner un exemplo, cando foi el tema do famoso convenio, tiñamos unha xuntanza onde estaba en aquel momento, era unha xuntanza íntima, pero oficial, unha xuntanza de moita confianza onde estamos dos membros do goberno e dos membros da miña organización, e aproveitando esta xuntanza pregunté por dito convenio e a resposta foi tranquilidade. Pois tranquilidade, que todo marcha, tranquilidade. É dicir, é como chegar a Esfixe e que te fagan unha adivinanza e tratar de tal. Eu vou sacando daqui, de lá, o que me comente unha persoa, o que escoito por un lado, porque al final Ferrol é pequeno e o concello é máis pequeno, vas
hilando. e raro é que me equivoque, e raro é que al final, como sempre, falan algo, supoño, non sei de que calado, pero será a prisa corriendo e dunha maneira, pois, dende logo, que debía de ser moitísimo máis aberta, transparente, para críticas, para ser a favor e demás, e que además as peñas, que é o primeiro que pedimos unha xuntanza coas peñas. Nós tiñamos xuntanzas, o alcalde, ni siquiera eu como concelleiro, o alcalde, cando se dio o playoff, se puxeron medios dos aficionados, a favor dos aficionados, para que podan acudir tanto en Ferrol como fora dos plazamentos, e o primeiro que se fixo foi unha xuntanza coas peñas para saber cales son as demandas, porque igual estamos pidiendo chorradas ou igual preferimos outro aspecto. Hay que saber lo que se necesita. Cuál es la demanda. Pues en esto nos encontramos, iremos a ver sabiendo qué es lo que va sucediendo con esa tranquilidad, a ver si le transmitimos la tranquilidad a los vecinos que están ahí, a ver qué es lo que sucede. Suso Basterrecha, ha sido un placer tenerte esta noche aquí, muchas gracias por venir. Disculpas porque a veces parezco iracundo y no, es unha persona tranquila e afable, e o que pasa é que é verdade que hai temas que son indignantes e ten que ver, sobre todo, eu creo que o gran problema deste goberno, que o estamos a sufrir todos, é a falta de interactuación, de información e de apertura dos espazos de encontro con os distintos sectores da cidade. Agardemos que isto mellore polo ben da cidade, polo ben da esquerda nesta cidade, y en xeral por la tranquilidade e a satisfacción da cidadanía de Ferrol. Ha sido un placer estar con vos e ha sido un placer poder entrar en las casas de todos os nosos convecinos. Pues también muchísimas gracias a todos ustedes. Recordarles que nos pueden seguir en nuestra página web, en las redes sociales o en el canal a la carta de YouTube. Que pasen una feliz noche.